rapaz de Cambados que naceu no ano 1955 e que empezou dedicándose ao marisqueo porque na súa familia eran xente do mar, do barrio de Mariñeiro de San Tomé, e empezou pois eso, dedicándose ao furtivismo, marisqueiro. Despois empezou da man de Manuel Carballo co tema do tabaco, que vos Nacido en Cambados en 1955 nunha familia de mariñeiros alcumada aos Miñancos, José Ramón Prado Bugallo comezou a forxar a súa lenda no contrabando de tabaco valéndose do seu coñecemento das rías e da súa habilidade como piloto de motoras. Con contactos cos capos colombianos, Sito Miñanco axiña pasou de ser un señor do fume a un narco ostentoso e benefactor, segundo o modelo de Pablo Escobar. Desde que en 1983 foi apreixado por primeira vez, suma agora a súa cuarta detención. Sabemos, nos consta que os narcotraficantes reinciden unha e outra vez, sobre todo os grandes, os capos da droga. Temos as evidencias aquí, non? En abril de 2015 acadou a liberdade condicional derivada dunha condena no marco da Operación Grumete por transportar 5 toneladas de cocaína a cabo de máis dunha vintena de españois e de colombianos. O xuíz prohibiulle volver a Galicia e Miñanco atopou traballo no aparcadoiro propiedade do seu ex abogado en Alxeciras, onde ven de ser apreixado. Non sirve de nada todo este enorme e excelente traballo das forzas de seguridade e da autoridade que instrue a causa, non sirve de nada se mañán vemos que entran por unha porta e saen pola outra. Non pode ser, esperamos a máxima firmeza. Ademais do que se determine o abeiro desta nova causa, aos seus 62 anos, Prado Bugallo está pendente dun xuizo por branqueo de 8 millóns de euros a través dunha inmobiliaria que está previsto para o día 27 deste mes de febreiro na Audiencia Provincial de Pontevedra. A Fiscalía pide 6 anos de cárcere e 10 millóns de euros de multa. Porque el foi eso o típico do bandido bo, non? Que cando empezou pois, co contrabando do tabaco non había conciencia social en Galicia de que facer contrabando de tabaco era perxudicial para o único que era perxudicial era para a facenda, e daquela facenda aínda non éramos todos, e depois el redistribuía, tiña unha especie de empresa, de gran empresa que redistribuía os beneficios, non amasaba el todo, sino que tal. El empezou sendo un expertísimo piloto de lanchas rápidas para o narcotráfico. Chegou a ser probablemente un dos mellores non de Galicia nin de España, sino de Europa. É un home intelixente con moito ollo para o marketing social, como digo eu. Un tipo que se vendeu moi ben sempre e que coidou moi ben da súa comunidade, neste caso en Cambados, pois financiando iniciativas, axudando o Concello, incluso sendo presidente do equipo de fútbol, un pouco imitando estas figuras dos grandes capos latinoamericanos que conseguen o favor dos veciños, pois un pouco Sito seguiu este camiño e logrou ter un respaldo que a día de hoxe moitísimo menos, a día de hoxe pois as novas xeracións xa o teñen máis claro, pero que no seu momento axudou moito. Nos levábamos xa desde o ano 84 investigando as tramas do contrabando do tabaco, non? Que xa empezaban a ser bastante coñecidas. Tuvemos acceso a determinados sumarios que poñían en claro definitivamente quen era quen no mundo do contrabando do tabaco. E de aí, pois, xa xurdiu tamén a investigación sobre a reconversión que estaba en marcha naquel momento. Basicamente, había unha persona que traballaba nun xulgado que tiña acceso a sumarios e que nos filtrou moitas cousas, non? De dentro. Tamén tiñamos algún que outro policía, algún que outro cauzou, e nos encauzou tal, e cando nos facilitou pois todos os coches que estaban sendo vixiados, os números de teléfonos que estaban intervidos, un montón de información que non había saído e que moita xente non sabía que estaban esos teléfonos intervidos. Eso provocou un gran revuelo, moito lío, porque era unha cousa novedosa. E pois houve cousas, por exemplo, non se sabía o de que
estaban empezando a facer o trasvase para introducir a través do coto de Doñana. Eso foi outra cousa que tamén, pois claro, poñer nomes, fotos de todas estas, claro, conversacións, transcripcións de conversacións intervidas, foi todo un auténtico bombazo. Era bastante tenso o terreno no que traballábamos, non? Había que andar con pés de plomo porque, lóxicamente, o que menos les gustaba aos contrabandistas era salir nos papéis, non? Non era moi difícil seguirlle esa pista, pero si había que ter cuidado porque de vez en cando había un toque de atención, non? Eu creo que a Elisa unha vez deixaranlle como unha especie de coroa de flores diante da casa dela, pero non se sabe quen foi realmente. Que máis o sufriron foron Elisa e Benito e a familia de Benito, porque tiña un negocio. Eu sei que económicamente lle repercutiu, xente que deixou de ir a comprarse salí. Cheguei ese día, o día que saleu primeiro á redacción, bueno, o xornal, na entrada dime, o director quere falar contigo. Eu fui ao despacho do director, o director estaba con unha persona que eu non coñecía, saiu a falar comigo, díxome, mira, dice, aquí este es un abogado de Vigo que viene aquí a decir que como salga su cliente en esta historia que nos va a fusilar, que nos va a demandar, que nos va a denunciar. E dixen, pero quen é o seu cliente? Deu-me o nome e dixenlle, eu, pois a verdade é que sabe. A verdade é que sabe. O director non me dixo nada, dou media volta, entrou, saiu acompañando o abogado, e dixo, eu estaba na redacción, dixo, bueno, a ver que vai salir, volveu e dixo, mira, adelante. Dixo, adelante. Dixo, adelante. Bueno, pues nada, adelante, vamos para allá. Cando empezaron a salir, despois, uns días despois, a volta de Berlín, díxome, nos ofreció, creo recordar que eran 25 millones de pesetas, para que non salira nada deso. A violencia forma parte do narcotráfico, está claro, pero Sito non se caracteriza por ser un home violento, de feito, el, máis capos saben que a violencia iría en contra do seu negocio, eles prefiren ter o patio tranquilo, intentar facer, porque ao final son homes de negocios, intentar facer os negocios o máis discretamente posible, e a violencia sempre é como un reclamo que lles ven mal a longo prazo. Unha das anécdotas é que chegamos a participar dunha maneira indirecta nunha descarga de tabaco para preparar a serie de reportaxes estas que fixemos, pois fomos a Rianxo a través dun contacto que tiñamos aí e participamos indirectamente porque fomos nunha furgoneta con un deles que nos conocía e axudamos a cargar caixas na furgoneta, o sea, foi unha anécdota moi interesante, non? Logo hai outro punto moi importante para entender a penetración de Sito Miñanco no narcotráfico, é que cando é detido pasa, non sei se entonces existía aínda a cárcel de Carabanchel, non me acordo se foi Carabanchel ou outra prisión de Madrid. En todo caso, en Madrid, el coincide ali con Gilberto Rodríguez Orejuela e con outro importantísimo narcotraficante de Colombia, co que ten relacións, co que fala, co que establece contactos, e a partir de aí é cando pega o gran salto, é dicir, aí Sito convírtese nun auténtico gran capitán da droga non de España, sino para Europa, porque España, e particularmente Galicia, o papel que xoga fundamentalmente é o papel de ponte. Os galegos fan máis transporte que mercadeo de droga, non? Tamén trafican ca droga, tamén a venden, vaya.
incluso moitas veces porque os colombianos pagan o transporte en cocaína, en especie. En vez de pagar en dólares, pois pagan en cocaína. Sito contactou por primeira vez a través de Panamá, das canles de lavado de diñeiro en Panamá, pois el ali é cando contacta cos cárteles colombianos que tamén lavaban o seu diñeiro ali, e aí comeza unha relación pois de negocio para facer os primeiros envíos. El ademais en Panamá fai un traballo social moi importante e acada uns contactos altísimos. Os contactos alá en Colombia, porque era un tipo de fiar, que tiña palabra, esos colombianos o valoraban moito, e claro, moita xente pasaba polas mans de Sito e pasa polas mans de Sito. Unha chamada de Sito era pois un aval para calqueira neste mundo. A min sobre Sito sempre o comento, nos xuicios sorprendeume moitísimo, a adoración que sentían por el os seus homes. Sempre me lembro dos dous lugartenientes que eran Machucho e Fito, que foron condenados con el, que estaban ali, eles estaban en liberdade, Sito era Dios, e despois tamén era, cando o seu xuicio había colombianos tamén, e o respeto que lle tiñan os colombianos, para eles era don Sito, por outros era Sito, pero para eles era don Sito. De feito, pois, fai uns meses, a el cando pillaran nun control rutinario de tráfico aí no Barbanza, estaba desatascando unha operación que non era para el, sino que era para outro grupo, pero claro, a cocaína non daba saído de Venezuela e tivo que vir ela desatascar. Tiña moitos contactos xa, tiña unha certa capacidade de organización, falaba con moitos cárteles e tiña, pois, diremos que ese prestixio que dá cando lle recomendan si quero facer unha operación con quen teño que contar. Nese caso, pois, efectivamente, xa neses momentos, Sito Miñanque era a persoa que era o contacto ideal para este tipo de operacións para calquera dos cárteles que estaban naquel lugar, non? Sito aprende dos colombianos, pero ao mesmo tempo os colombianos aprenden de Sito, porque aprenden, por exemplo, todo o que é a infraestructura de transporte, é dicir, descubren a maravilla que é para eso a complicadísima orografía da costa galega, non? Chea de fiordos noruegos, non? Chea de rías. Entón, ese é un escenario estupendo para descargar droga en lanchas rápidas. É un contrabandista nato, o sea, é unha persoa que a min algún deles que chegoume a decir é que o levamos no sangue, non podemos evitalo. Estamos enganchados ao placer e a esas inyeccións de adrenalina que supón unha descarga. A Sito meteron na cadea hai 23 anos, pasou 23 anos na cadea e seguiu sendo narcotraficante. Non serviu de nada, detelo, xuzgalo e condenado. Non serviu de nada. A noticia de agora mesmo descubre unha cousa máis, o que pasa casi sempre, pero no de Sito máis claro agora. Esta xente sempre ten sicarios, sempre ten persoas que colaboran con eles, que fan o que les diga, que os avisan, que lles... Agora vese que Sito tiña ao seu servicio algúns policías e algúns membros de outros corpos de investigadores destas cuestións, non? Cando hai moitos cartos hai sempre corrupción, por eso son bastante pesimistas sobre que a vía da persecución consiga resolver o problema da droga. O problema da droga non se vai resolver simplemente perseguindo aos narcotraficantes. Sito sabe perfectamente que ten os teléfonos pinchados, sabe perfectamente, porque o sabe. Agora non supoño que eu quero creer que está ben tal. Ahora, o que está claro é que volve para a cadea e outros 15 anos, se tiña algunha esperanza de sair a hora que cumplía, esas esperanzas truncáronselle. Outros 10, 15 anos vai estar aí.
Operación definitiva non me atrevo a decir, falando de Sito non me atrevo a decir que sexa definitiva. Penso que espera outra condena, probablemente farase vello entre barrotes, como lle pasou a Charlín e como lle pasou a Laureano, non? Esta última operación tamén parece que ser o culmen da súa capacidade organizativa, non? E, polo tanto, dá a impresión de que xa non vai salir, pero o que tamén é certo é que ten capacidade de organización e capacidade de operacións incluso dentro do cárcere. Polo tanto, vai a ser unha persoa que van a ter que vigilala bastante se non queren que siga facendo o que facía hasta ahora. Desde logo, o que está claro é que non pode disfrutar de permisos carcelarios porque cada permiso supón preparar unha nova operación.